Ui, que fas? Ola, Digochiño. Pois estou aquí botándolle un ollo a este libro sobre lugares do mundo. Ah, e logo que vas viaxar? Sí, igual me inspira para a próxima viaxe que faga. E onde che gustaría viaxar? A París, a Exipto, a Lua, a Malpica de Bergantiños? Pero que dis, Digochiño? A verdade é que me faría moita ilusión visitar as 7 maravillas do mundo. 7 maravillas do mundo. Non sabía que existían. Pois sí, existen. Mira, verás. Hai uns anos, a través dun concurso, escolléronse os lugares máis emblemáticos de todo o mundo e formáronse o que son as 7 maravillas modernas do mundo. Ah, pois contame, quero ir, viaxar, visitar todos e cada un deles. Pois a ver, a primeira, comezando así polo máis preto, temos o Coliseo de Roma, en Italia. E nel, basicamente, pois fanse espectáculos e loitas de gladiadores. Guau, o Coliseo. Podemos loitarnos aí? Non, ponte quieto. A ver, se cruzamos o Atlántico e imos ao Brasil, no Río de Xaneiro temos o Cristo Redentor, unha estatua de Cristo moi grande que mira a cidade dende as alturas. O Cristo Redentor debe de ter unhas vistas espectaculares da cidade. Tamén en América do Sur, Digochiño, hai outra maravilla. No Perú, o Parque Nacional do Machu Picchu. Machu Picchu, que enigmático soa! E se subimos ata México, atopamos Chichén Itzá, unha reliquia da arquitectura maya. Que boa opción! En América hai lugares fabulosos, increíbles, alucinantes. Sí, logo, se viaxamos a Asia, na India atopamos o Taj Mahal, Un mausoleo de mármore branco. Caramba, un mausoleo! Que é un mausoleo? É un monumento dunha persoa que finou, normalmente dunha familia nobre, de personaxes moi distinguidos ou adiñeirados. A ver quen compite co tal Mahal ese. O Taj Mahal, Digochiño. Mira, a ti que che gusta ir dar paseos, vai che gustar esta outra maravilla asiática. A Gran Muralla da China. Ten máis de 8.800 kilómetros, pero originariamente pénsase que superaba os 21.000 kilómetros. Que barbaridade! Iso é como de aquí a Valdeorras. Eu creo que algo máis, E para que se fixo? Pois como a todas as murallas, foi construída para protexer o norte da China contra as invasións. A Gran Muralla. Percorrela debe ser tan increíble como o Camiño de Santiago. Outro sitio que podemos visitar en Asia é Petra, en Xordania, unha increíble cidade construída en rocha rosa. En rocha? Parece sacada dun conto. Que che parece, Digochiño? Por cal maravilla comezarías ti a nosa viaxe? Esther, visitar calquera destas maravillas sería increíble, pero sabes cal é a maior maravilla do mundo para min? Cal? Xa sei, agora cando vas dicir que és ti, como a sempre, porque ti és unha maravilla, unha estrela... Pois non! A verdade é que a maior maravilla de todas para min és ti. Como amiga, a túa bondade, sabedoría e compañía fan que cada día sexa unha aventura increíble. Non hai maravilla que poida competir contigo. Ai, Digochiño, pero mira que és doce, que bonito és. A min tamén me parece que ti és o máis maravilloso deste mundo, porque compartir aventuras e a vida contigo é unha maravilla. Ven. Fasme un maravilloso bocadillo de chocolate, muller maravilla. Non cambiarás. Ai.